ciclo da vide é o que marca os traballos agrícolas da viña durante todo o ano, así que vamos botar unha ollada do que pasa en cada estación. En outono e en inverno realízase a poda, a inxerta e a ata. Tradicionalmente utilizábanse podóns, tesoiras, navallas de inxertar e para atar os vimbios. Durante a primavera, cando a planta comeza a gromar, é o momento de dar a primeira cava, para eliminar todas as malas ervas que foron nacendo na viña. Tamén se aplica a primeira capa de sulfato. Durante o verán, é o momento de realizar a esfolla. Para iso, elimínase o material sobrante para que a uva poida obter maiores nutrientes. Tamén se siguen aplicando capas de sulfato e dando cavas. Cando a uva xa está no momento óptimo de maduración, é o momento da vendima. Tradicionalmente, eran as mulleres as encargadas da recolección, mentras que os homes eran os que carrexaban os cestos dende a viña ata a bodega.